Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de xoves, día 30 do mes de outubro. A piques de rematar este mes, na radio e na televisión municipal de Cerceda, falaremosles do ciclo Mestre Mateo. Aínda queda hoxe unha película e mañán un documental. Tamén están a tempo de anotarse as charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil que están sendo os luns. Esta fin de semana hai o magosto veciñal en Meirama, faremos da festa do San Martiño en Cerceda a semana que ven e tamén convocábanse onte as subvencións para entidades deportivas e culturais, tamén AMPAs, para este ano 2025. Por outra parte, lembraremos o que dende aquí tivemos a oportunidade de saber do aniversario, en este caso da Dana en Valencia. Imos aproveitar para recordar o que fixo a Asociación de Panadeiros Artesanos da Coruña, que dirixen o cercedense Marcial Grela. Falaremos da festa do motor, que terá lugar tamén o mes que ven, da oficina do rexistro clave que hai no Concello de Cerceda, das axudas á natalidade, estamos nos últimos días, e da recollida de lixo voluminoso que se vai a producir mañán venres. En canto aos deportes, pois repasaremos os partidos desta fin de semana, donde moitos deles pois non teñen xornada por mor de que este sábado é festivo. En canto tempo, as previsións para mañán venres é de que teremos nubes e precipitacións, e de cara a fin de semana mellorará. Continúan hoxe o ciclo Mestre Mateo de películas que se está proxectando, que se están emitindo no Auditorio Municipal de Cerceda. Está tendo lugar no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Hoxe, xoves, día 30, ás 8 da tarde, poden ver a película Prefiro condenarme. Este ciclo, o Mestre Mateo, que está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual, ten como obxectivo principal ofrecer á cidadanía unha programación audiovisual de calidade e de produción galega. Son películas que foron, ou longometraxes que foron finalistas nos premios do audiovisual galego, premios Mestre Mateo, e o que se pretende é que nas vilas pequenas podan ver este cinema que habitualmente non chega ás vilas pequenas, insistimos, así poden achegarse a elas. Facilitar o acceso á cidadanía a unha programación cultural de calidade e con produción galega. Así que xa saben, organizado pola Diputación da Coruña no Concello de Cerceda, ciclo de cine Mestre Mateo. E tamén poden disfrutar, si queren, ou poden, en este caso, anotarse e participar nas charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil que se están organizando no Aula de Informática de Cerceda, no Aula CEMIT, os luns. Quedan pendentes 2 luns. O próximo luns, día 3 de novembro, pola mañán, de 10 a 11, no Aula CEMIT, no Aula de Informática no Centro Cívico de Cerceda, se seguirá co ciclo de charlas Activa a túa vida digital, realizar unhas charlas gratuitas dirixido a persoas maiores para mellorar as súas capacidades digitais no emprego do móvil, especialmente alertas de emerxencia, contactos importantes, uso da fotografía, dos envíos, das videochamadas, etc. Este luns que ven, día 3, volve a haber unha xornada e a última será o luns 10 de novembro tamén nese mesmo horario. Para poder participar é gratuito, pero teñen que anotarse, poden ir persoalmente ali o Centro Cívico polas mañáns e anotarse, ou poden facelo por teléfono no 881 025 131 ou no 644 52 99 90. E xa se aproxima a fin de semana, donde a Asociación Veciñal de Meirama organiza para este sábado, día 1 de novembro, pasado mañán, a partir das 6 da tarde, un magosto veciñal que ten diferentes singularidades. Será ás 6 da tarde, a partir das 6 da tarde do sábado no área recreativa de Meirama, un magosto veciñal que comenzará con foliada. Pero tamén haberá degustación de castañas como magosto, que é unha exposición de cabazas talladas, iluminadas e decoradas polos participantes. O anoitecer será cando se celebre a procesión do Samaín
de Cabazas coa actuación da agrupación San Martiño de Cerceda. En esta ocasión, a organización organiza tamén unha lectura de contos, ademais do magosto, lectura de relatos ou contos de medo para a ocasión. O conto que pode ser de creación propia ou non, en este caso que si animan a que tanto escriban como non, que ese relato, o seu favorito, pois sexan non só autores, sino tamén lectoras e lectores e compartan con todos o tempo deste relato. Do magosto veciñal en Meirama a festa do San Martiño en Cerceda, que será a próxima fin de semana, será o 8 de novembro. Todo comenzará con unha misa unha na honra ao San Martiño. Pero ás 2 da tarde será a sesión vermú con disco móvil Impacto para dar paso ás 3 da tarde a ese gran xantar popular ao que están aínda a tempo de anotarse. O precio de 30 euros para os adultos e para os xóvenes de 15 euros. Hai de menú, empanada, callos, churrasco, postres variados e bebidas con café con gotas, todo a fartar. En este caso, se queren conseguir os tickets, poden facelo en Agroferretería Cerceda, na peluquería A Peluquera ou con calquera dos membros da Comisión de Festas. Hai tarde de sorpresas e a partir das 9 da noite verbena con disco móvil Impacto. Hai unha ampla carpa para disfrutar do xantar, dos actos festivos, do baile, etc. climatizada. O Concello de Cerceda convocou as subvencións para entidades deportivas e culturais deste ano 2025. O Concello de Cerceda convocou as subvencións deportivas, culturais para deportistas e para AMPAs para este ano 2025. O plazo vai a rematar o xoves 13 de novembro. Xoves 13 de novembro rematará o plazo para solicitar estas axudas e subvencións que ano a ano se piden por estas asociacións e que poden solicitalas ou ben a través da sede electrónica do Concello de Cerceda, na web municipal www.cerceda.org, ou poden facelo presencialmente no rexistro na planta baixa do Concello. Tamén atoparán todas as bases desta subvención e máis información na propia web municipal do Concello, e se teñen calquera dúbida poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. Tiña lugar ou ten lugar estes días o aniversario, por desgracia, da dana que asolou parte de Valencia con máis de 200 falecidos, non só en Valencia, sino tamén en Castela-A Mancha ou en Andalucía. Nós tivemos a oportunidade de falar coa Asociación de Panadeiros Artesanos da Coruña, fai aproximadamente medio ano. O cercedense Marcial Grela, presidente da Asociación de Panadeiros Artesanos da Coruña, se desplazou nunha furgoneta con máis de 2000 barras de pan para colaborar, para ser solidario con todos os damnificados. Imos a escoitar e ver unha reportaxe do que nos comentou Marcial Grela. Eu notei que estaban moi solos. Pai porta, pois, nós non anduvemos todo, collemos as zonas que por onde tiñamos que ir, pero eu calculo pois, que era un sitio, pois, a mellor como Órdenes ou así máis ou menos, e ves a xente como perdida, pois andan por ali, porque un coche non teñen, os autobuses ali non van, vía a xente, pois, preguntáballe que para comer, pois para comer xuntámonos nunha zona, pois veñanos traer, pero que nos trae de comer? Pois non sabemos. Saben que son voluntarios, pero non saben máis, non? E bueno, pois vin que había moitísima necesidade, non? Son moitos ayuntamentos afectados, non? Eu creo que son sobre 75 ayuntamentos, que abarca unha bestialidade de tal. E como está aquel, e despois a xente ten medo, porque incluso me contaban ese mesmo día ali, que están roubando as baterías dos coches. Están roubando coches que ven que se poden aproveitar, están desaparecendo, porque están aí unha pila de coches todo ao largo da carretera que é impresionante. E a xente ten medo, porque hai roubos, que me acordo cantos detenidos decían que había xa de xente que collen roubando, e as persoas que están nas casas pois teñen medo de que, ao mellor, un pouco que lles poida quedar que lle vayan a roubar de noite, e eso, non? Nos mundos que corren e que a xente estea pasando falta de pan, pois eu non sei, o que si sei é que hai solidaridade. Ali estaba o exército pois, con mangueiras de presión, e había outra xente que non sei quen eran, non? Pero
pero realmente a xente que falamos con moita xente ali no pouco tempo que levábamos, e todos botaban en falta alguén, algo. Nós mesmos quixemos fazer este viaxe pois a 15 días de que pasou, non? Empezamos a mirar, pero que a xente que falamos dixeron, mira, este é como un polo sin cabeza, non hai coordinación, non hai con quen falar, non tens con quen coordinar nada, tal, hasta que chegou un momento que nós coordinamos o viaxe co Gremio de Panaderos de Valencia, porque tamén, claro, queremos saber que o que estás facendo que chega a quen ten que chegar, non? Bueno, a xente botaba moito en falta que están solos. Máis temas, falamos da festa do motor, porque como nos últimos anos se vai agora xa pola terceira edición, o sábado 15 de novembro terá lugar a terceira festa do motor de Cerceda. Todo vai a comenzar ás 10 da mañán ca exposición de coches de compraventa, clásicos ou de competición. Eso nas inmediacións do campo da feira de Cerceda. Logo, a 1 da tarde hai sesión vermú co dúo Primera Fila, para dar paso a un gran xantar que terá lugar ás 2:30 da tarde coa pulpeira Luis Guerra, que será a fartar. Hai empanada, pulpo e churrasco. Poden retirar os tickets no Bar JB, en R5 Store ou con Rubén e Gema, que son os organizadores. Pola tarde ás 5:30 hai concursos con premios para os coches máis antiguos, para o máis baixo, para o máis ruidoso e para o de máis lonxe. A partir das 11 da noite, verbena con varios DJs. Haberá carpa climatizada. Todo elo o 15 de novembro, Festa do Motor, terceira edición en Cerceda. Máis temas, falamos das axudas á natalidade, o fomento da natalidade e asentamento poboacional que o Concello de Cerceda otorga todos os anos. En este caso, de novo, volve a ser un pago único de 300 euros por fillo nacido por acollemento ou por adopción ao longo deste ano. En concreto, dende o 1 de novembro do 2024 ata o 30 de outubro, é dicir, ata a xornada de mañán, o mellor dito de hoxe. Cada nacemento que teña lugar ten dereito, ou por adopción ou acollemento, a eses 300 euros por fillo. Si queren solicitalo, poden facelo aínda ata o 30 do vindeiro mes de novembro. Poden facelo no rexistro do Concello presencialmente ou a través da sede electrónica. Tamén lle recordamos que o Concello de Cerceda, dende o Concello de Cerceda, das oficinas xerais do Concello, poden vostedes tramitar o rexistro clave. Que rexistro clave é unha credencial digital para relacionarse electrónicamente coas administracións. Poden facelo en Cerceda, sin ter que achegarse a outros lugares. Identificación clave se realiza de xeito presencial nunha oficina do Concello, evitando desplazamentos. Calquera persoa que así o desexe pode obter de modo presencial. Para elo, un funcionario do Concello, un empregado público, verificará a identidade mediante a presentación de un DNI e un número de teléfono móvil onde chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Lembren, clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións e se pode solicitar no Concello de Cerceda. Máis temas, mañán venres é o último venres de mes e, polo tanto, hai recollida de lixo voluminoso que o Concello organiza, presta esta recollida de residuos voluminosos, aqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño ou polas súas características. Esta recollida realízase os últimos venres de cada mes. Este venres, é dicir, mañán día 31, corresponde esa recollida. Deberán depositar antes das 7 da mañán o lixo. Para elo, previamente, teñen que avisar a empresa concesionaria indicando onde o van a deixar e a cantidade. Teñen que chamar o teléfono 981 69 30 72 ou o móvil 616 167 131. Xa nos deportes falámoslles dos partidos da fin de semana, aínda que esta fin de semana hai bastante parón en moitas categorías por mor da festividade. En primeira categoría Galicia, si hai Liga e o Queixas recibe na casa o Camariñas. Queixas Camariñas. O partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo da Revolta. Un Queixas que ven de caer derrotado pola mínima na xornada anterior, pretende de novo que na casa sexa un fortín. E para elo, o partido será de novo
importante. Queixas Camariñas o domingo ás 4:30 da tarde no campo da Revolta. Na terceira Galicia non hai xornada, en este caso sí hai xornada no fútbol femenino, na terceira división galega de fútbol femenino, donde o Atlético Cercedense recibe na casa o Milladoiro. Atlético Cercedense Milladoiro o domingo ás 12 do mediodía no Roxo no fútbol femenino. Non teñen xornada os xuvenís, pero sí teñen os cadetes xornada, donde desplazaránse a Paio Saco. Paio Saco B, Atlético Cercedense Cadete, o partido é o sábado, este sábado ás 7 da tarde no campo da Porta Santa. Xa non hai xornada nin infantís, nin alevíns, nin prebenxamíns, pero tampouco hai xornada nos veteranos, que descansan nesta fin de semana. O tempo para mañán temos unha fronte moi activa e estacionaria que atravesará Galicia durante a xornada do venres, que xa entrará esta tarde-noite. Con esta situación agardamos mañán ceos moi anubrados con precipitacións xeralizadas localmente fortes, sobre todo no sur e no oeste da comunidade. As temperaturas mínimas en lixeiro ascenso e as máximas sin cambios. Os ventos serán do sur-suroeste moderados en xeral e fortes no litoral e nas zonas altas. Por lo tanto, mañán hai que ter atención ás precipitacións xeralizadas que poden ser localmente fortes, e os ventos tamén serán fortes no litoral e nas zonas altas. Co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eidís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.